Hola. Hola, boas noites. Hola. Funciona? Creo que sí. Bueno, boas noites a todos e a todas. Graciñas por vir a este tercer coloquio da sección oficial do festival deste ano. Hoxe temos connosco a Fran Rodríguez, director da curta galega Patios de Luces, e a Ígvar Sigurdsson, intérprete da curta islandesa Circle. Vou a empezar con Fran, con Patios de Luces. Patio de Luces. Bueno, en primeiro lugar, quería que nos contases un pouco como foi ese arranque do proxecto e o contacto e a conexión con Su Garrido. Pois o contacto co proxecto e con Su, realmente, Su máis eu somos veciños, casa con casa, na aldea de Traspielas, e coñecémonos desde, coñéceme desde que nacín, e colaboramos xuntos en varios proxectos, e en este caso, ela tiña a idea de facer un disco que se chamaba Patios de Luz, no que durante un ano recorreu as cidades de Galicia facendo concertos nos patios de luz das cidades, espontáneos e sorpresa, e de cada concerto tiña que sair o seguinte concerto. Non había ni redes sociais, nin promoción, nin nada. Era como un boca a boca, e ela neste disco falaba un pouco da emigración das aldeas ás cidades. Díxome se quería acompañala e gravar algo, facer algo. E dixenlle que sí, acompañina a todos os patios e gravei moito material sin saber que facer con el. E de aí saiu un videoclip que está aí de Patios de Luz, que ten a doble pantalla. E logo o que pasou foi que Pato, do Festival de Cans, falara a Su para facer unha especie de sesión na que era fixera un concerto e houbera unha proxección con todo isto grabado. Claro, e a min na miña cabeza, acaba de chegar Su, por certo, que estaría atrás, que é a do texto, non me cuadraba moito o material que tiña para facer algo máis elaborado, entón tiña outras imaxes grabadas desa estrada de outro proxecto. Interesaba moito o texto que dicía Su entre cancións, dixenlle a Su, oye, se collemos este texto facemos algo, e a me vale, deme totalmente liberdade para facer o que quixera. E collín esa estrada que iba da miña aldea á cidade, e o que fixen foi unilo co texto. Non tiña ni idea de que iba a sair iso, fixen unha semana antes de ter que entregalo, e foi como un clic, e foi así un pouco esa conexión, relación co proxecto. Vale, gracias. Adentrándonos na peli, o comezo me chama a atención ese ton tan azulado, con esas imaxes nas que non vemos a ninguén, xunto coa música tamén tan serea, que dá unha sección como de moita tranquilidade. Non sei se iso foi unha intención narrativa e estética ou se surdiu de xeito natural por arrancar a primeira hora do día desde ese lugar. Pois, para min, de maneira consciente, a veces tamén un pouco inconsciente, sí que había como varias capas que quería tratar, porque tiña como... Sí que cheguei a no última semana, no último momento, pero tiña referencias que me interesaban. Sí que me interesaba moito a construción do ritmo e desta idea tamén da viaxe e do trance e de como construir eses momentos. Sí que na aldea... Bueno, para min o viaxe ou cando saímos da aldea moitas veces en coche, que son distancias longas, porque son a veces 40, 50, 60 minutos, acórdome moitas veces de pequeno de mirar pola ventana e quedarme como pasmado, casi nun trance, e ter esta capacidade de imaginar. Entón transmitime moita calma e creo que me agarrei a iso e foi con iso no que proxectei o que quería facer. E creo que desa maneira levoume a esa calma primeira. Tamén esta idea de moitas veces sair polas mañáns, moita xente que sai a traballar polas mañáns da aldea á cidade, e logo esa volta tamén. Entón, eses cores veñen dai. E o cambio empeza a aparecer cambia o cor verde, empeza a aparecer unha fábrica, empeza a aparecer unha gasolinera. Tamén me interesaba moito ese cambio. Sí, queríame que falas un pouco diso da evolución, no? Que tanto na imaxe
pouco a pouco vai perdendo esa estabilidade, esa serenidade, e tamén as cores, cada vez temos máis cores, a música cada vez tamén o son, aí, digamos, está máis sucio. Entonces, que buscabas con toda esa evolución? Sí, foi pois un pouco nesa construción do ritmo, esa idea tamén de que ten moito que ver tamén o texto, como vai crecendo, de algo moito máis como principio, non sei como explicarlo, como transmitilo, pero A mí a sensación que me deu ao principio era que o texto iba a estar aí, digamos, como un elemento moi secundario, sen tanto peso na obra, e pouco a pouco vai gañando peso, e tamén vai resultando cada vez máis poético. E que para mí realmente o texto que estrutura a obra, é como para mí como si fora como si se recitara ese texto en alto, en silencio, e transmitir esa idea de ser recitado ás imaxes. En ese recitado hai ese ritmos que podes crear coa voz, para min, e entón comezamos como máis calmo, e a medida que o texto tamén vai creando máis tensións, a imaxe tamén vai acompañando ese texto, e a música un pelín máis, pero para mí sobre todo que é o texto que me configura en todo. A mí a sensación que me deu, que me gustou, era como que a medida que nos íbamos anusando do rural, como que, vamos a ir perdendo esta poética visual, pero a película non se me caía porque de repente levantaba o texto. Sí, pero a mí tamén me gusta que na cidade tamén esas partes visuais que, non sei, por exemplo, a mí o momento que aparece esta muller andando por aí, para min é como, non sei, moi especial porque tamén esta idea de cando miras pola ventá e imaginas a vida desa persona, ou non sei, a mí sí que hai un cambio, obviamente, da aldea a estas zonas máis industriais e a cidade, pero, non sei se hai como unha, non sei como explicarlo, pero sí que hai un cambio, ao mesmo tempo non, para min. Vale. Vamos a ir agora con Igbar. Un placer ter un actor da súa trayectoria connosco, un actor que non sei se o coñecedes, pero participou en moitas películas importantes. Igbar, gustaríame en primeiro lugar preguntarche sobre a túa chegada a esta película, cando na último tramo da túa trayectoria, a túa participación basicamente está centrada en longametraxes. Como chegas a esta curtametraxe? Well, I have done always in between. I've done short films, so and I like it a lot. It's and it's different in many ways, usually. And this particular film, Rúnar Rúnarsson, the director, brought it up a few years ago. He said, "I'm writing this short film. I always have you in mind," and he told me the idea, and I was like, oh my God, I was kind of, I didn't kind of, at that time, didn't like the idea. Would you like to translate? Yeah. Sempre fixen traballos que se encontraban a medias entre longametraxes e curtametraxes. A verdade é que as curtametraxes é algo que me gusta moito facer, porque, permíteme reflexar e expresar cousas de moitas maneiras moi diferentes. Rúnar Rúnarsson contactou comigo hai moitos anos e díxome que estaba escribindo unha historia e que quería que eu fose o protagonista. Contoume a idea desa historia e eu pensei, meu Deus, a verdade é que naquel momento non me gustou nada a idea. But then, and the reason was basically because I have played so many like outsiders and addicts. So I was like, I can't, don't bother doing it again. But then he showed me the script, and I just loved the script because I just saw the beauty of it. This guy is not violent at all, and he is just beautiful and full of love. And so, that's the reason I took this part.
Bueno, entón, o motivo polo que eu non quería non facer esta película, non estaba interesado en facela, é porque realmente ao longo da miña carreira representei a moitísimos personaxes que son todos pois estranxeiros, bueno, de fora. Personaxes que son adictos, personaxes que non pertencen a ningún sitio. Entón pensei, non quero facer isto, a verdade é que non quero volver a probar a facer ese tipo de personaxes. Pero entón Runar ensinoume o guión e namoreime del, simplemente namoreime porque vin a beleza que se agachaba detrás do seu guión. Entón, este personaxe realmente é un personaxe que non é violento en absoluto, é un personaxe que é fermoso, que é maravilloso, que está cheo de amor, e iso foi o que me convenceu para poder finalmente aceptar o papel. No comezo da película, un dos aspectos que define ao teu personaxe é o seu camiñar, os seus movimentos. Como traballaches esa fisicidade do personaxe? You know, it's like, you know, since I was a kid, you have seen homeless people or drunk people. You see how some of them work, and their body is affected by their bad living. And it affects you physically, it destroys you, sort of like inside and outside. So he's slowly killing himself. So I just like, you know, I've been acting for so many years, and it just came. This guy just came up. I don't know. It didn't take me long to figure out how to play it. Dende que era cativo, sempre un pode ver polas rúas a xente sin teito, borrachos. Podes observar como o seu corpo se ve totalmente afectado pola maneira en que viven, o estilo de vida que levan. Este tipo de vida que levan afectaos físicamente, evidentemente, destrúeos tanto por dentro como por fora. Pouco a pouco vanse destruindo a si mesmos, autoeliminándose a si mesmos. A verdade é que levou moitísimos anos actuando, pero este personaxe simplemente xurdiu así, apareceu, sentino así, e non me custou moito traballo adaptarme para conseguir representalo no personaxe en sí. Pero dentro desa representación, apenas en toda a película tes ninguna liña de diálogo, máis aló do discurso que das na cerimonia. Non sei se foi un desafío especial o ter que expresar todo iso sen palabras, e donde a mirada en moitas ocasións pois o di todo. No, I like the fewer words, the better. So no, I like to play with the stillness and the thoughts, and just yeah. So that was not like, for me, not like difficult, not at all. You can translate that. Thank you. Bueno, para min, a min gústame que canto as menos palabras se utilicen, pois mellore. Gústame actuar incorporando, vivindo a calma, a tranquilidade e que se reflicte pois, nos pensamentos, na maneira de actuar, de moverse. Entón, para min realmente non foi difícil representar este personaxe. The thing that might be difficult for, like in this shooting, because Runar is and the cinematographer from Sweden, they have usually long takes without any like editing, cutting between. So me as an actor, I have to time things in a certain way. So
to get the right pace in the whole scene. Like for example, in the final scene where I'm drinking the beer, you know, I had to wait for a certain moment before we go into the tunnels to finish the bottle while we're in the darkness. So that was this timing. I had to think about that. You have to think about all kinds of these things. Bueno, tal vez, quizás a cousa máis que resultou máis complexa, máis difícil nesta grabación foi o feito de que Runar e o cinematógrafo a ambos os dous gustalle facer tomas moi longas, que duran moito tempo, sin ningún tipo de cortes. Entón, para min, como actor, atopar o momento preciso e facer as accións específicas nun momento determinado e dunha maneira determinada resultaba o máis complicado, é dicir, atopar o ritmo correcto para cada escena. Por exemplo, na última escena, cando xa está borracho e está bebendo a cervexa no autobús, tiña que esperar antes de que o autobús entrase nos túneles para poder facer que rematase de beber a botella na escuridade. Era unha cuestión de atopar o momento exacto. Dentro do dramatismo da historia que se nos achega, a túa personaxe en dos momentos da película sorrí. Era importante que asomase a súa sonrisa algunha vez durante a película. Yeah, I mean, I think because when he loves his daughter and he's proud of her because she's not destroying her life like he has been doing, so he's so proud, and that makes him smile. And I think it's just when he sees his daughter, he smiles, like in the church. And then in the party, in the beginning. Sí, bueno, o personaxe está claro que ama a súa filla e está realmente moi orgulloso dela. Está orgulloso porque ve que ela non está destruindo a súa vida como el está facendo consigo mesmo. Entón, isto é algo que fai que sorría, fainos sorrir. Por iso, sorrí en dous momentos concretos. Cando ve a súa filla na igrexa e despois tamén durante a cerimonia. Bueno, non sei se tens alguna pregunta por aí, ¿sí? Hola, ¿qué tal? Bueno, enhorabuena a los dos y a Manuel y a todos los del FIC, como siempre. Quería hacer una pregunta a Ingvar, no sé si digo bien el nombre, pero lo voy a intentar. Que ¿cómo es con un personaje tan emocionalmente tan duro, cómo es el proceso de entrada en el personaje y luego, sobre todo, cómo se sale, si te acompaña durante un tiempo las emociones de un personaje tan marcado como él? No, I've been very busy actor for so many years now, maybe 35 years or so. I remember myself in drama school when we've been in when we were doing some acting lessons. When I came out of school in the evening, I was like totally it was difficult to see the real world, because you have been. But now, when you've done it so many times, and that's my work, I can jump into it and out to it like that. It's like possibly like playing an instrument if you are well trained. Bueno, realmente non me resulta difícil entrar e sair dos personaxes porque, bueno, son actor dende hai moito tempo, moitos anos, aproximadamente 35 anos. O que sí que é certo que recordo que cando era estudante de teatro, na escola de teatro, pois que cando estábamos recibindo clases de actuación, recordo que saía e polas noites resultábame moi difícil desconectarme e resultábame moi difícil ver o mundo real.
Sen embargo, porén, hoxe en día, como xa o teño feito tantas veces e realmente é o meu traballo, pois non me supón ninguna dificultade entrar e sair sin ningún problema. É algo que non me supón ningún tipo de dificultade. Hola, boas tardes. Para Irma, a película me pareceu moi emocionante e relaciona a película sobre el alcoholismo, ¿no? E teño aquí un recorte do periódico do ano pasado, no Faro de Vigo, que decía que nos anos 90 había un problema moi grande en Islandia sobre o alcoholismo e se enfrentaron, o goberno enfrentouse a este problema con un programa que llamaban Programa Juventud para disminuir el consumo de alcohol nos mozos. Quería saber si se notou eso moito en Islandia. No, yeah, it was, like in weekends. I don't know if it was. You could see it as well in the Scandinavian countries, like in Finland, that youngsters, like when I was young, I was one of them. You went out in the Friday nights and Saturday nights. And downtown in the center, you had this. You were just walking. It's a path. The youngsters were walking and drinking and having fun and yeah, some of them probably was driven home by the police to their because they were dead drunk on the street. So it was like that, but now it has changed. Yeah, and I can't remember that they did something special, but possibly they did. Bueno, cando eu era mozo, nas fins de semana, principalmente, non somente en Islandia, sino tamén en Escandinavia en xeral, e en particular en Finlandia, o abuso de alcohol sí que supoñía un problema. Eu recordo que cando eu era mozo, pois os venres e os sábados pola noite saíamos todos pola cidade ou no centro da cidade e facíamos, pois íamos camiñando e facíamos como unha especie de ruta bebendo e pasando ben. É posible que, sí, moitos deles acababan efectivamente sendo levados a casa pola policía porque estaban borrachos nas rúas e necesitaban volver a casa. Sí que é ben certo que esta situación agora cambiou, xa non é como era, pero honestamente non recordo si o motivo foi ese programa que menciona ou non. Gracias. Gracias. Había unha pregunta por aí. Hi. First, I love it. It was awesome. I really felt that because I have family with that issues, so it came to me. But the ask that I want to do is more technical. How many shots did you do in the last shot? Because I saw how you drink all the beer, and this is difficult. I know that it's difficult. Yeah, and the timing you said a few minutes ago, I want to know how many shots did you do? With the speech? No, the line from the beer. Just the beer. Yeah. You want to translate this? Yeah.
Vale, en primeiro lugar, moitas felicidades porque me gustou moito a película e teño moita relación con ese tema porque hai problemas similares no meu entorno. Pero a pregunta que teño é moitísimo máis técnica. Gustaríame saber cantas tomas tivestes que gravar para gravar particularmente a escena onde estás bebendo a cervexa, porque tes que beber a cervexa completa e, claro, gustaríame saber cantas tomas houbo que facer para que cadrase o tempo exactamente no momento correcto e no que estabas bebendo a cervexa. I can't remember, but it was not many takes. It must maybe just 3 takes. Well, I think it was not more than 3 takes, but. And also, I have to mention there was no alcohol in the and then all the drink I was drinking was its water or it was fake vodka. Vale, realmente pois non recordo realmente o número de tomas que se gravaron, pero diría que non foron moitas. En todo caso, non deberon ser máis de 3, probablemente. Tamén teño que mencionar que o que estaba bebendo durante todas as tomas non era alcohol, non eran bebidas alcohólicas, era auga ou bebidas falsas, non alcohólicas. Alguna outra pregunta ou comentario? Hola, era para Fran, que esto, el Patios de Luz, como se llama la película, ¿no? A mí me sorprendía esa frase, porque aquí le llamamos Patio de Luces, ¿no? Por lo menos en la parte de Vigo, ¿no? Que antes era obligatorio nas construcións precisamente para ter un espacio nos edificios para secar a roupa. Ahora creo que ahora xa non hai esa obligación e se seca a roupa no salón con os tendederos estos, non? Me pregunta, estaba esperando que aparecera un patio de luz? Podías poñer un patio de luz así, sobre a marcha, non? Non é o primeiro que pregunta iso, pero para min creo que tanto como a idea abstracta do filme que cada un ou cada unha ten a súa aldea e cada unha ten o seu patio de luz. É como un camiño, que é unha metáfora tamén, e cada un leva o que quere. Non hai unha literalidade ou unha referencialidade a algo, senón é abstracto para tamén, bueno, de deixalo un pouco aí. Gracias. Alguna outra pregunta ou comentario sobre as películas? Ninguén máis? Bueno, pois, entonces, o vamos a deixar aquí. Gracias un día máis por acompañarnos. Agardo vervos mañá. Gracias aos nosos convidados por achegarse a Tabueu, especialmente a Inmar, que ven dende moi lonxe. Gracias. Boas noites. Good night. Boas noites.